Vale, tomas asento, por favor. Bos días. Vamos comezo a sesión ordinaria do pleno. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior. Notastes algún erro ou algún fallo? Na parte de robos e preguntas, aquí pon o alcalde di que lle responderá no próximo pleno a unha cuestión que preguntei no anterior. Sí, pero iso non é erro de redacción. Iso é o que eu lle dixen de contestación a unha pregunta. Vale, vostede trae a contestación hoxe? Non. Non. Estou pendiente de que me den o informe que pedín a Diputación. Entonces que o deixamos para o seguinte? Próximo. Bueno, vale, pois se usted fai o compromiso de que para o próximo non lo trae, nos non temos problema en aprobar a acta. Pero, repito, iso non é un erro de acta. Non é un erro de acta, pero usted fixo referencia ao próximo pleno que é este. Perfecto. Non é un erro de acta. Repito, notan algún erro ou algún fallo de redacción na acta da sesión anterior? Na redacción da acta, non. Bien, perfecto. Entonces, dou por feito que aprobamos por unanimidade. Segundo punto, proposta da alcaldía. A proposta da alcaldía teñen na documentación recibida do pleno. Queren facer algunha consideración? Sí. Se o Valerio tamén asume as funcións de secretario, plantéxase a contratar algún administrativo ou alguén como reforzo? Ou asume os dous postos? Fagolle a vostede a pregunta. O Concello de Trasmiras pode contratar un administrativo? Non sei. Ah, vale, perfecto. Entonces, o primeiro que hai que preguntar é: pode o Concello de Trasmiras reforzar personal cando lle apeteza? O mellor non. Eu estou facendo a vostede a pregunta. Non. Por ahora estamos dándolle solución aos problemas que se nos presentan. A primeira solución para min é válida, é a de propor a Valerio como secretario interventor, xa que xa está reconocido como secretario interventor accidental, para ocupar ese cargo hasta que aparezca unha mellor solución. Vale. Hai listas que se están generando, hai posibilidades que poden xurdir. No momento que xurda unha opción mellor ca de Valerio, ou que o propio Valerio que decida outra cousa, vamos a contar coa experiencia e co traballo de Valerio. Vale. E mentres tanto a plaza de administrativo asumiría as dúas, non? Entende? O traballo repartímoslo, hai máis compañeros. Darías as dúas. Porque senón ao mellor tirar de alguna lista de contratación temporal, ou non? Para cubrir a administrativa. Non sei, eu creo que a onde quere chegar usted. Estou dicindo que ao mellor o Concello de Trasmiras, se non ten subvencións, ao mellor non pode contratar administrativo. Vale, por iso estou preguntando. Bien, e eu estou contestando. O que pasa é que parece que non lle vale a contestación que lle estou dando. Parece que quere abrir unhas listas cando lle estou dicindo que ao mellor o Concello de Trasmiras non pode abrir outras. Estoulle expoñendo a cousa tal como está. Estoulle preguntando. Vostede contésteme xa está. Eu contéstolle por terceira vez. Non. Estamos falando de que vai a asumir Valerio e os seus compañeiros o traballo que hai. Vale. Algo máis? Ten alguna consideración máis? Sometemos a votación? Non? Votos a favor? Perfecto. Unanimidade. Terceiro punto, decretos e resolucións. Sí. Teño varias preguntas. Por exemplo, o decreto 90 fai referencia a que estamos no 2025 co presuposto do 2024 prorrogado. Gustaríame saber ata cando vamos a recibir o presuposto para o 2025. Eu voulle dicir cando van a recibir o presuposto. Na maior brevidade. Gustaríame que lle fixeran esa pregunta ao seu partido a nivel nacional. Mire usted que leva anos,
leva anos Pero é que eu non teño que preguntar porque iso tamén influye nos ingresos do Concello de Trasmiras. E porque Trasmiras. entonces non me dice que hai outros concellos que xa teñen o presuposto 2025 presentado e aprobado e nos non. Hai algunha ilegalidade neso? A miña pregunta é, afecta o meu partido a nivel estatal en que concellos sí que teñan presuposto? Non, máis que nada porque lle dá o apoio. Máis que nada non é por... Entón que lle dá a unhos X concellos como Xinzo e a Trasmiras non? Trasmiras está funcionando sin problema ningún. Pero con un presuposto prorrogado do 2024. Perfecto. Cando vai vir o do 2025? A maior Volvo brevidade. a formular a pregunta. A maior brevidade. Os maiores interesados en ter presuposto novo é este grupo de goberno. Vale, pois estamos en abril. Perfecto. Algo máis? Sí. Decreto número 93. É o pago dunha indemnización á traballadora social. Sí. Un pago de un total de 54.367,66 euros. Claro, a denuncia fíxose a 2 concellos, o de Trasmiras e o de Sarreaos, a parte que nos toca a Trasmiras son 27.183,83 euros. Un pago dunha denuncia, unha sentencia firme. Sentencia firme ou recurriuse? Non se recurriu. Vais a pagar esta cantidade. Xa se pagou esta cantidade. Vale. Por que denunciou a traballadora? Isto terá que preguntar a ela. Ou teño que sabelo eu? Home, debería. Denunciou o Concello de Trasmiras. E a traballadora do Concello de Trasmiras. Mire, primeiro, dá má sensación de que usted lé pero non entende. Lé pero non entende. E hai veces que hai que, aparte de ler, entender o que se lé. Entonces, eu con respecto a esa pregunta que usted me está facendo e esas alusións que usted pretende facer desde a ignorancia, porque seguro que non sabe da misa nin a mitad, non lle teño que explicar, e menos nun pleno, cousas particulares dunha traballadora. Eso va a empezar. Cousas particulares non, porque é unha denuncia. Non. Mire, eso toda a información tena no expediente. Hai un expediente e hai unha documentación no Concello. Se usted, antes de facer esa pregunta, collera e fora o expediente e se interesara en ler o expediente, seguramente ao mellor entendía a pregunta. Ou ainda que só lo fora, que collera e que falara primeiro que a traballadora. Porque ao mellor tamén non era mala cousa. Que collera que falara primeiro que a traballadora, antes de traer unha cousa comesa á mesa dun pleno. Está nos decretos, non o trouxen eu, ben nos decretos, Sí, eu doulle conta de todo nos decretos. Aí está. Pero vexo que solamente pregunta do que lle parece. Entonces, igual que pregunta na mesa, puido haber preguntado a traballadora. Pregunto do que considero oportuno. Perfecto. Si ten a ben contestarme ben, e se non pasa nada. Estou contestando. Vale. Que colla e que lea primeiro o expediente, que sería interesante. Vale, perfecto. Decreto 127 e 128. Ven un decreto sobre control de vertidos. Sí. Mo explica? Non o teño a vista, non sei, pero concrétime máis a pregunta. Pero a documentación tamén estaba a súa disposición e os decretos veñen aquí, non? Eu tenho que entender que... Usted revisa. Eu sí, reviseinos, pero tenho que entender que eu non teño toda a documentación con tamén aquí no pleno. Pero saberá, porque... Usted sabrá a pregunta. Se hai unha factura de 1.586,46, que non son 100 euros, é un importe elevado, saberá de onde ven, non? Vale, reviso o expediente e contestolle. Vale, perfecto. Pero unha vez que reviso o expediente. Perfecto. Que máis? Nada máis? Vale. Alguna pregunta máis ou alguna objeción máis ou algo? Non? Vale. Último punto, rogos e preguntas. Teñen algún rogo, teñen algunha pregunta? Nada máis. Revisou o que me comentou do burato que hai diante da farmacia? Burato non vin unha arqueta, que levo vendo 24 anos. Non é unha arqueta, Non é unha arqueta. Pero saco unha foto e mándola. Non, que estou na vendo. Por desgracia teño que ir ao miúdo da farmacia. Ainda vou ir agora. Eu tamén. Ainda vou ir agora.
para levarlle unhas pastillas a miña mãe. E é a arqueta que te levo vendo toda a vida, Non non hai sei. unha arqueta. Ao mellor non sei. Pero que é novo? É un burato e hai unha chapa encima, unha chapa de ferro, pero é un burato Pero que de unha profundidade así. Virou o que había debaixo das Tachas. Estaba levantado, estaba movido que é a chapa e vías un cociño que é un Eu burato. que vin foi Hai unha terra e restos de collo. Eu Do seguramente... firme. Non sei, non... Pero non é unha arqueta, Eu Se é a diferenciar unha arqueta é e un a arqueta burato. que levo vendo toda a vida, pero bueno, direi yo a Raúl que vai a que mire o que hai por debaixo desa terra, ou porque ao mellor hai unha chave ou hai algo, non sei. Creo que debe ser un enganche. É que non sei o que hai ali debaixo, pero é a mesma arqueta que levo vendo toda a vida. É que non é unha arqueta porque non ten unha tapa de arqueta. Vale. Vale. Bien, algo máis? Nada máis. Bien, pues levantamos a sesión entonces.